Bo día a todas e todos e moitísimas grazas por estar aquí. Son a persoa que durante a próxima hora e media ou hora e tres cartos vai tratar de trasladarvos unhas nocións básicas e xenéricas en materia de ciberseguridade, de seguridade da información que vos afectan na vosa vida profesional e tamén na vosa vida persoal. Unha vez vistas esas primeiras recomendacións a ter en conta, falaremos das principais amenazas cas que nos enfrontamos cando navegamos pola rede e, sobre todo, é moi importante, trataremos de facer moito incapé nas medidas de detección e prevención destes peligros. Se tedes algunha dúbida, algunha cuestión, algún problema, podédelo comunicar a través do chat de preguntas. Recordade sempre elexir esa opción de todos á hora de escribir e enviar esa mensaxe e ao final do relatorio abrirase unha quenda de preguntas ou un pequeno debate no que poder darvos resposta e comentar aquelas inquietudes que poidades ter, tratando de sempre que sexa posible darvos resposta de maneira inmediata. Recordarvos que a sesión será gravada, non se captarán datos persoais das persoas asistentes á formación, nin das preguntas ou comentarios formulados a través do chat. Únicamente se gravará a persoa formadora coa finalidade de poder dispoñer da gravación como material incluído dentro dun repositorio documental corporativo. Para min é un placer poder estar aquí na casa facendo ante vos e espero que o poidades aproveitar. Moitas grazas por estar aquí e, como dicíamos, comezamos. Imos comezar polo máis básico e tratando de deixar claros un par de termos antes de meternos de cheo xa na materia. Tedes que ter claro que, entendida de forma xeral, a información é o activo máis importante co que contamos as entidades, as administracións, en definitiva, co que contamos as persoas. E esa información preséntasenos no noso día en tres formatos ben claros e diferenciados. Falaríamos dun formato digital, pensada en calquera arquivo no ordenador, no móvil, na tablet, tamén nun formato físico, en papel, eses escritos, eses informes, esas resolucións cas que traballades no voso día a día, é moi importante a información verbal, esa información das chamadas, dos audios de mensaxería instantánea, das conversacións nos descansos do traballo para un café, esa información que moitas veces descuidamos e que non caemos na conta de que calquera podería estar escoitando. Toda esa información, máis aló do formato, necesita ser protexida, dada a súa importancia. A seguridade da información sería a encargada de dar esa protección de maneira global. Sen embargo, cando falamos de ciberseguridade, estamos solamente falando da protección da información no seu formato digital. E de onde ven esa necesidade de protección da información? Pois ven de que nos últimos 10 anos, se facemos un repaso por ese histórico de ciberincidencia, e non só a nivel galego, senón tamén a nivel nacional e internacional, estáse a producir un aumento exponencial no número de ciberdelitos acontecidos e de ciberdelitos registrados. De feito, segundo o último informe do Ministerio do Interior en materia de ciberdelincuencia, Galiza atoparíase no posto número 5 con respecto ao resto de comunidades autónomas e, ademais, no caso da provincia da Coruña, esta ocuparía o posto número 8 en materia desta ciberincidencia da que falamos. Con estes datos na man, as administracións e as entidades comezan, dende hai uns anos, a reforzar, sobre todo desde un punto de vista técnico desa protección, a súa protección das súas infraestructuras, da súa información, con eses sistemas de antivirus ou esas de basas. Sen embargo, e a pesar de que, como dicimos, o venimos facendo bastante ben e mellorando bastante nesta protección máis técnica, de alguna forma descoidamos un elemento fundamental na protección da información. Descoidamos a capacitación das persoas. Neste sentido,
atopamos un dato demoledor, moi ilustrativo, que dinos que o 85% dos incidentes de ciberseguridade que acontecen implican a intervención do factor humano. Isto, nun exercicio moi sincero de enxeñería inversa, ven dicir que se invertísemos de maneira axeitada recursos nesa capacitación de persoas, 85 de cada 100 incidentes non poderían acontecer. E ademais, en esta liña, case o 70% destes incidentes perpetrouse gracias ao uso de técnicas de enxeñería social. Que son estas técnicas de enxeñería social? Pois son esas técnicas de manipulación tradicional para os ciberdelincuentes lograr un engano. Que pasa cando falamos das motivacións? Que sucede? Pois que na maioría dos casos os ciberataques perseguen unha finalidade económica. Os ciberdelincuentes perseguen monetizar a súa actividade e, ademais, na maioría dos casos, por enriba do 80% falamos, estes actores están vinculados ao crime organizado, xa que o cibercrime xera xa máis cartos que outros negocios ilícitos como o tráfico de drogas, de armas ou incluso de persoas, verdade? E por último, se revisamos a incidencia por sectores, atopámonos con un dato moi significativo, moi revelador. No caso da administración pública, no caso de feito que hoxe nos ocupa, produciuse un aumento do 100% dos ataques de tipo phishing con respecto ao ano anterior. Uh, dos que, ademais, imos falar de xeito pormenorizado máis adiante, e que supoñen unha gran lacra no noso sistema. Con estes datos de ciberincidencia, de aumento significativo ano tras ano da cantidade e incluso da calidade dos ataques, surxe esta necesidade inequívoca de capacitar as persoas como elemento fundamental e indispensable na protección da información. Comezamos polo principio neste relatorio de recomendacións por esa seguridade no posto de traballo e teletraballo. Imos comezar coas recomendacións que xiran en torno ao que coñecemos como posto de traballo de maneira máis tradicional, e é verdade que, aunque algún de vos xa viña traballando en algunha ocasión en mobilidade fora da contorna da administración, aunque fose de maneira, insisto, un pouquiño puntual ou residual, o certo é que a chegada da pandemia supuxo un antes e un despois no concepto de posto de traballo. E dende entón, moitos de vós traballades de maneira máis habitual dende o vosso domicilio, dende unha segunda residencia, o que fai que os riscos que afectan a vosa información e protección da mesma sexan maiores e, evidentemente, fan que necesitemos dunhas cautelas moito máis rigurosas. Imos repasalas, comezando a construir dende as máis básicas ata as que poden ser un pouquiño menos habituais ou máis descoñecidas. O bloqueo dos equipos cada vez que vos ausentedes deles. O uso da tecla co logotipo de Windows máis a letra L para bloquear os equipos e impedir o acceso descoñecido non autorizado a eles. Moitas veces, e no caso corporativo, constame que así sucede cando pasa un breve inciso de tempo entre que deixades de utilizar os vosos equipos, estes bloqueanse e, para volver a funcionar, requiren a introducción dun contrasinal. Sin embargo, cando nos ausentamos en un momento dado do noso posto de traballo, porque levantámonos a falar por teléfono, ao SEO ou a facer unha breve pausa, deixamos os equipos sen bloquear porque contamos con que vais a producir ese bloqueo automático cando pasen uns segundos. Este tipo de prácticas non é recomendable, xa que ese tempo que acontece entre que eu levándome a unha pausa nun momento dado e produce o bloqueo de equipo pode ser un tempo no que calquera descoñecido sen autorización acceda ao noso equipo e a nosa información sen o noso coñecemento e sen o noso consentimento. Tamén é certo que ao finalizar a xornada debemos apagar o computador
salvo que haxa indicación no contrario. Fago aquí un momento un inciso porque ides ver que en moitas das recomendacións engadirei sempre esta coletilla, esta frase, sempre que sexa posible, sempre que non haxa indicación no contrario. O digo porque me consta que en moitas ocasións algunha desas recomendacións xerais non pode aplicarse no vosso día a día por cuestións operativas. E de aí que diga sempre ese sempre que se poida, de acordo? Como dicía, sempre que se poida temos que apagar o ordenador ao finalizar a nosa xornada de traballo e non deixalo en reposo. Eses tempos en reposo son tempos susceptibles de que o ordenador poida funcionar sen o meu consentimento e coñecemento de maneira remota e non é recomendable que poda facelo sen a nosa supervisión. Por suposto, as cuestións vinculadas á orientación da pantalla, non? Cuestións que aparentemente son moi obvias, pero que moitas veces deixamos o azar, non? Para que ese contido non poida verse por miradas indiscretas, por os corredoiros, incluso por o exterior, non? Polas ventás que moitas veces non sabemos quen pode estar ao outro lado desa ventana. É unha cousa que en inglés chamase o shoulder surfing, non? Que é algo tan obvio como mirar por enriba do ombro, non? Moitas veces estas técnicas máis obvias, máis incluso aparentemente máis burdas, non? Imos ver como son as máis efectivas porque no noso día a día non as temos presentes, non nos percatamos e os cibercriminais as aproveitan e lle sacan moito partido, creo. Además, na medida do posible, temos que evitar usar o almacenamiento no noso disco local, así como o uso de memorias extraíbles, e o que temos que tentar é utilizar en todo momento os cartafoles de rede habilitados a tal efecto. Imos a profundizar un poquinho máis adiante en eles, pero tedes que lembrar sempre que a hora de almacenar información tedes que utilizar as carpetas a tal efecto para tela respaldada en todo momento. Ante calquera imprevisto, temos que ter sempre a nosa información, a vosa información respaldada, porque nunca sabemos cando vai se producir esa indisponibilidade. Ademais, en algunha ocasión, os vosos equipos, os vosos dispositivos, vamos propoñer un reinicio con motivo dunha actualización. Tedes que tener moi presente que eses avisos con ese pilotiño azul ou laranxa na parte inferior da dereita do equipo vai nos coller nun mal momento, non? Vai nos coller traballando nun escrito, vai nos coller concentrados, a punto de salir cara a casa e, de alguna maneira, pospoñemos esa actualización horas ou incluso días. Pensade que os fabricantes, como a Microsoft, por exemplo, eh, detectan de cando en cando vulnerabilidades nos seus sistemas ou problemas. Os corrixen e os actualizan. Nun exercicio de máis de certa transparencia, fan públicas esas vulnerabilidades e quedan disponibles para que calquera poda consultaras e coñecelas. Ese tempo que pasa entre o aviso da actualización e a actualización en sí é tempo que os ciberdelincuentes poden aproveitar non só para tratar de atacarnos, senón para facelo sabendo exactamente onde e como teñen que atacar. Por iso é fundamental que cando un dispositivo suxira a necesidade de instalar unha actualización, o fagades de maneira inmediata. Salvo excepcións xustificadas, salvo eses casos nos que non hai outra forma de facelo, non está permitida a instalación ou uso de aplicacións non autorizadas pola administración, neste caso. Tedes que pensar que os vosos equipos corporativos están deseñados para soportar un número e unha tipoloxía de aplicacións determinadas. Se introducides pola vosa conta aplicacións non previstas, podedes ocasionar, sen querelo, problemas de incompatibilidades que fagan que os equipos sexan vulnerables. Se nun momento dado tedes a necesidade de instalar un programa para unha actividade concreta,
tedes a posibilidade de poñervos en contacto co voso CSU, perdón, e xustificarlles esa necesidade para, no caso de que a compartan, sexan eles quenes leven a cabo esa instalación con as debidas cautelas e, sobre todo, co debido coñecemento. Además, en moitas ocasións imos atoparnos material informático como memorias USBs sen custodiar ou incluso por motivo do voso traballo ides recibir memorias USBs de procedencia descoñecida para o seu uso. E isto pode supoñer un grave risco para a seguridade dos equipos informáticos corporativos. Utilizo de novo, non? Sempre que sexa posible, tedes que rexeitar utilizar este tipo de memorias, este tipo de dispositivos, porque sé que moitas veces ides ter que pinchar nos vosos equipos estas memorias USB de procedencia descoñecida que fainos chegar, por exemplo, a autoridade policial. Uns arquivos con as imaxes de videovigilancia con respecto a un determinado asunto, non ides ter outra forma de acceder a esa información. Sen embargo, o que sí que podedes facer é que despois de pinchar esa memoria USB no voso equipo e antes de acceder ao contido, podedes pinchar co botón secundario do ratón sobre ela, sobre esa carpeta, e pasarlle o antivirus do voso equipo corporativo. Desa forma, non temos unha certeza 100%, porque en seguridade imos ver que nunca existe esa certeza, pero sí estaredes engadindo, de alguna maneira, unha capa extra de seguridade e facendo todo o que está na vosa man para garantir esa seguridade e esa protección da maneira máis efectiva. Como dicíamos fai uns intres, falamos dese almacenamento digital da información, non? E aquí gustaríame diferenciar dous cuestións, non? Por un lado, os problemas dos arquivos na rede local e, por outro lado, as bondades do uso das carpetas de rede. Cando falamos de problemas dos arquivos na rede local, no noso equipo, no voso equipo, sempre falamos de tres implicacións que son moi importantes. Por un lado, que podemos perderos. Se prodúcese un fallo de hardware, se prodúcese un incidente de seguridade, calquera cuestión allea a nosa actividade no noso día a día, un borrado accidental, perdemos esa información, non a temos respaldada. Ademais, sempre vai ser unha información que atópase menos protexida ou non estar monitorizada por ningún sistema, ou non estar monitorizada por ninguén. É fundamental o problema de ter a información única e exclusivamente nunha ubicación, de non ter respaldo. Que pasa se esa información vese comprometida? Que pasa con esa información? Que a perdemos, non a temos noutro sitio. E este risco é fundamental que o teñamos en conta e que o podamos previr. Como podedes previlo? Co uso das carpetas de rede. As carpetas de rede fan copias de seguridade periódicas que garantizan esa recuperación non só frente a un posible ciberataque, que por suposto que sí, senón tamén frente a un borrado accidental. Os erros humanos. Recordade que toda esta tecnoloxía manexades vos e non somos alleos a poder cometer erros. E esas carpetas de rede realizan, e a realización desas copias de seguridade fai que esa información este constantemente respaldada. Ademais, podedes xestionar os permisos de acceso con carpetas de usuario, compartilas, para que soamente persoas que estén autorizadas a acceder a un tipo de información accedan a esa información. Por suposto, nestas carpetas de rede prodúcese unha monitorización e rexistro de todo o que acontece cun determinado documento, quen o edita, quen o modifica, quen o borra, quen o copia, toda esta información queda monitorizada, queda rexistrada e ademais resolvemos problemas de compartición entre usuarios internos. En, en canto aos documentos en papel, a impresión de documentos, é verdade que parece que se falamos de documentación escrita, falamos un pouco do pasado, verdade? Pero a realidade é que
aunque estamos nun proceso de digitalización imparable, todavía contades con moita información en papel. En este sentido, dúas cuestións que gustaríame que tiveses moi en conta. Por un lado, cando imprimimos un documento dende o noso posto de traballo, dende o voso posto de traballo, debedes acudir á impresora no momento mesmo que diches a orden de imprimir. Por qué? Porque se esperamos a que se imprima na súa totalidade ou se agardamos a acabar unha tarefa ou unha conversación telefónica, esa documentación, esa información que ademais na maioría dos casos vai conter información non só vosa, senón tamén de terceiros implicados nunha determinada cuestión, é susceptible de ser revisada, curioseada por calquera mirada indiscreta que ande pola zona. E ademais, toda vez que finalicedes a revisión dun determinado documento en papel, sobre todo cando conteñan información sensible, información un poquinho máis confidencial, debedes asegurar a destrucción dese material, ben nas nos lixos habilitados a tal efecto para a súa reciclaxe ou para a súa destrucción, ou ben procesados previamente con esas destructoras de papel sempre que as teñamos disponibles. Navegación segura. Neste punto gustaríame determe un pouquiño máis de cara a analizar en profundidade dúas cuestións. A primeira é a necesidade de que evitedes, de que rexeitedes navegar por sitios de dudosa reputación sempre que sexa posible. Dende os nosos equipos, sobre todo, sempre que pensamos dende os nosos equipos corporativos que gozan dunhas medidas técnicas de protección eficaces e ademais gozan da protección dun persoal habilitado a tal efecto, temos a sensación, a falsa sensación de seguridade de que xa hai un sistema que vela pola nosa seguridade, pola protección da nosa información. Pero tedes que tener claro que ningún sistema técnico e, por suposto, ningún sistema persoal é 100% fiable. Ademais, a seguridade xa non pode ser entendida como unha cosa exclusiva dun departamento concreto e específico, senón que cada un de nós, cada un de vos, temos un anaquiño de corresponsabilidade con esa seguridade nas cousas que facemos no noso día a día, nas debidas cautelas que temos que ter. Neste sentido, debedes de ter claro que cando navegades por calqueira sitio web, ese sitio web ten que ter tres elementos fundamentais e moi ben diferenciados. Por un lado, a presencia do logotipo dese candado, verdad? Que parece que estades a ver no enderezo. Por outro lado, a presencia dese HTTPS, esa última S vai garantir seguridade, vale? É fundamental que a teñades presente e ese enderezo de confianza. E por outro lado, seguro que ademais soa vos porque dende fai uns meses están de rabiosa de absoluta actualidade a cuestión das cookies. A cuestión das cookies e da aceptación das mesmas cada vez que navegamos por internet. En xeral, as persoas que facemos? Pois aceptamos esas cookies sen máis preocupación. De feito, moitas veces nin lemos o que din, verdad? Esas mensaxes que aparecen cada vez que accedemos a un sitio en línea. Sabedes que estades a aceptar? Estades a aceptar e a dar o voso consentimento e a que suceda o seguinte. E cito literalmente e vos lo explico con esta exemplificación, neste caso do grupo A3 Media. Sempre comezan dicindo o seguinte, neste caso, no grupo A3 Media, preocupámonos pola túa privacidade. Si, por facerse con a nosa privacidade, desde logo. E que din? Nosotros e os nosos socios, dicir, nosotros e quen nos queramos, utilizamos cookies e identificadores para almacenar e acceder a información no teu dispositivo e recabar datos persoais. É dicir, que van a acceder a información que temos, que tedes almacenada no dispositivo para desenvolver e mellorar produtos, así como servir e medir anuncios e contidos personalizados basándonos na túa navegación
Por exemplo, é dicir, non só exclusivamente, este é un exemplo, as páxinas web visitadas. É dicir, non só o que fagas neste caso, nesta web de A3 Media, senón o que fagas no resto de páxinas web que visites. Siguen, co teu permiso, é dicir, recórdanos que estamos dando a nosa autorización, podemos utilizar, é dicir, utilizaremos datos de localización xeográfica precisa. É dicir, non só vou saber se estás na Coruña, en Lugo ou en Ourense. Vou a saber en que parte da Coruña, de Lugo, de Ourense estás. E identificación mediante as características do dispositivo. É dicir, vou a poder coñecer se estás accedendo dende un ordenador HP ou dende un Samsung Galaxy 32. Algunhas compañías, continúan, requiren do teu consentimento, como esta na que estamos, non? Que teñen, pregúntanos, non? Se aceptamos ou non. E outras básanse simplemente no interés lexítimo, pero non hai problema, porque poderás opoñerte a ese tratamento. É dicir, que non tivemos agora 5 ou 8 segundos para rexeitar estas políticas de cookies, ni sequera para leer o que estamos aceptando, pero si nun futuro poderemos opoñernos a ese tratamento. E continúan, ademais dos propósitos anteriores, pedimos o teu consentimento e o tenemos para compartir os perfis obtenidos a partir da navegación entre as empresas, neste caso do grupo A3 Media, e mostrarte publicidade personalizada. Normalmente só creemos esta última parte, que as cookies só utilizanse para esta última parte, pero fixádevos para todo o que utilizanse estas cookies. E claro, aquí estamos aceptando porque non queremos perder tempo neste caso, pinchar en configurar e rexeitar todo, non lemos, non somos conscientes. Onde está o negocio? Para que queren as grandes tecnolóxicas a nivel mundial, os grandes lobbies, toda esa información? E moitas veces tamén pensamos, e a mí incluso que máis me dá, non? Se eu non son ninguén. Non debe darnos igual, non debe darvos igual, xa que o negocio non está só nesa venta directa dos datos a outras compañías, senón que está en facer unha cosa que chamamos os perfis virtuais de cada un de nós para poder enviarnos impactos sobre calquera cousa e poder decidir por nós, saber que queremos antes de sequera que o pensemos. Isto que parece moi peliculero, pero funciona, garantízovos exactamente así. Pensade no seguinte, se está a recompilar información de persoas, se está a perfilaras, e isto dalle a estas entidades máis coñecemento que poden utilizar para saber como segmentar a unha determinada población dun determinado país, dunha determinada comunidade, para darlles mensaxes sobre as cuestións que lles importan. E sei que cuestións son esas porque monitorizo e almaceno toda a información que van consultando. Eh, utilizar unha lenguaxe, unhas imaxes cas que é moito máis probable que esas persoas se impliquen. E ademais desta parte de ciencia de datos, estas grandes empresas contan con equipos especificamente dedicados a adaptar ese contido a medida. Ademais de psicólogos, científicos de datos, contan con creativos, diseñadores, sociólogos, productores de vídeos, fotógrafos, grandes equipos multidisciplinares que aparentemente teñen pouco que ver co que tradicionalmente entenderíamos por ciberseguridade ou por enxeñería, ¿vale? Pero con toda esa información perfectamente estructurada e perfilada e individualizada con cada un de nós, saben a que tipo de mensaxes imos ser máis susceptibles. Como hai que entregar eses mensaxes, que temas teñen que tratar, o contido, o ton, calquera cousa que podades imaginar. Se esa mensaxe tennos que dar medo ou non nun momento dado. Ese tipo de cuestións. Saben a que somos susceptibles e ademais saben onde imos consumir ese contido, cando imos consumir ese contido, cantas veces necesitamos que ese contido sea transmitido para cambiar a nosa forma de pensar sobre algo. Seguro que soamos eso de o móvil escóitame, verdade? Pois claro que escóitanos, con noso consentimento. Eses impactos que chegan sobre unha publicidade sobre a que falamos, todo eso
e toda esa información para que parezca que todo cuadra e incluso que estamos a facer un favor, non? Que facilita a nosa vida, que comodidade. Todas estas cosas que utilizanse luego para os cambios de tendencia de opinión e de pensamento, garantízavos que funcionan, son de alguna forma as que estamos aceptando que fagan cada vez que non perdemos eses 5 ou 8 segundos en darlle a rexeitar de maneira directa ou a configurar e rexeitar de maneira indirecta. Así que anímovos a que perdades esos segundos que realmente non son unha perda de tempo, senón que son unha inversión en seguridade. Eso garantizo vos. E logo, o tema dos contrasinais é tamén bo que fagamos unha parte, non? Os contrasinais debedes entenderos como as vosas chaves de casa, pero digitais. O que garda e protexe cada un dos vosos servicios, xa sexa corporativos ou persoais. En xeral, as persoas pasámoslos por alto e non lles prestamos, iba a dicir a atención que merecen, pero non lles prestamos ningún tipo de atención. Eh, Debedes custodiar de maneira axeitada os vosos contrasinais. Que características teñen que ter estes contrasinais para considerarse robustos, para considerarse seguros? O primeiro que temos que tener claro é que son persoais e intransferibles. Non poden compartirse con ninguén para nada, sen ningún tipo de xustificación. Non se pode. Eso é así. Estes contrasinais teñen que ter unha longitude suficiente. Que é unha longitude suficiente? Falaríamos de 12, 14 caracteres. Teñen que combinar mayúsculas e números, letras e números, caracteres alfanuméricos. Teñen además que ter presencia de algún tipo de carácter especial, algunha arroba, algunha almohadilla, algún guión baixo. Teñen ademais que ser diferentes para cada servicio. Non podemos utilizar o correo corporativo e o seu contrasinal para ter o meu correo personal e o mesmo contrasinal. Non podemos, tedes que rexeitar o uso de información persoal e evitar tamén as secuencias. Pensemos en Marisa 57, teño noutra Marisa 58 e teño noutra Marisa 59, porque así non esquezome. Non temos que evitalo. E ademais deben de ser actualizados de maneira periódica. Que é isto de maneira periódica? Cada 3, 6 meses aproximadamente. En ningún caso telos por escrito. Seguro que a todos os que estamos aquí soanos a imaxe de entrar nun determinado entorno corporativo e atopar eses posits de colores pegados nos ordenadores, nas súas pantallas ou nas letras nos teclados con os contrasinais, verdade? Isto está totalmente desaconsellado. Claro, eu agora imagínome as vosas caras, entendo que estades pensando, sería perfecto, pero como podemos facer isto se eu teño 30 servicios en liña distintos con 30 contrasinais? Eh, É máis doado do que pensas. Eu sempre recomendo neste punto a utilización dos xestores de contrasinais. Estes xestores de contrasinais, que son? Estes xestores de contrasinais son programas informáticos, aplicaciones que funcionan como caixas fortes virtuais. Nesas caixas fortes podedes almacenar os contrasinais de todos os vosos servicios, podedes asociar esos contrasinais a que servizo pertenecen e todos eles quedan guardados, quedan protegidos por un único contrasinal, que ese é o que debe de ser ter longitude suficiente, actualizado periódicamente, non utilizar información personal, o que debe ser moi robusto, moi seguro e protexer o resto. Cada vez que querades acceder a un determinado sitio en liña, abrides esa caixa forte virtual e colledes o contrasinal que necesitades, sen necesidade de lembrar todos eles. E todos os que estamos nesta sesión somos capaces de recordar un contrasinal destas características e poder actualizalo de vida e periódicamente. Por que incidimos nisto? Porque dende fai varios anos, e o 2022, o ano pasado non foi diferente, os contrasinais máis usados en todo o mundo foron os seguintes.
password 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, guest e QWERTY, que é a Q que está debaixo do 1 no teclado, W debaixo do 2, a E debaixo do 3 e así sucesivamente. Sempre son os mesmos, os máis usados a nivel mundial. E os ciberdelincuentes teñen esta información. E o primeiro que proban non é un contrasinal longo que mezcla caracteres alfanuméricos e caracteres especiais. Non, proban estos e os seus derivados. Vale? E nesta liña, para que vexades a importancia destas cuestións de contrasinais, achego vos o incidente do Colonial Pipeline, que non sei se o coñecedes. O Colonial Pipeline é o gasoduto que alimenta de combustible a costa este dos Estados Unidos, e fai 2 anos, maio do 2021, se non lembro mal, sufriu un ciberataque que tumbou a instalación durante uns días. E sabedes como fixeron os cibercriminais? Co compromiso do contrasinal dun empregado. Este empregado utilizaba o mesmo contrasinal no seu ámbito competitivo para acceder á Colonial Pipeline que en unha rede social persoal. Esta rede social, nun momento dado, sufriu unha fuga de datos e os cibercriminais accederon a eses datos de usuarios e contrasinais de moitos deles. E, como saben que a maioría das persoas utilizan os mesmos contrasinais para varios servicios, comenzaron a probar que portas abrían esas chaves virtuais e descubreron, no caso do noso protagonista, que podían acceder a unha infraestructura crítica destas dimensións como era o Colonial Pipeline. Desta forma, dende dentro, sen ningún exercicio de forza bruta, sen ningún hackeo sofisticado, lograron tumbar a instalación. Por eso é fundamental este tema dos contrasinais. É fundamental que tomémonos moi en serio este tema das chaves digitais. En caso de sospeita de que esas credenciais poden ser comprometidas e que eu tiña mesma nun servicio persoal e tamén nun servicio, en caso de calquera sospeita, debedes de poñervos en contacto co Centro de Soporte a Usuarios de Xustiza e notificarlo de maneira inmediata. Pasamos neste punto a ampliar esta parte de contrasinais, de credenciais, falando un poquinho por enriba desa parte de autenticación e xestión segura de credenciais. Temos que ter claro que existen diferentes formas de autenticarse nun sistema. Algo que se sabe, por exemplo, ese usuario con ese contrasinal, algo que se ten, por exemplo, o voso certificado electrónico contido na tarxeta de empregados ou o certificado de ámbito privado da FNMT, é algo que somos, esa biometría, esa pegada dactilar, ese reconocimiento facial. No tema dos detectores biométricos eu sempre falo de que son os máis seguros, son moi robustos, moi seguros, pero que teñen un gran problema, que só teñen un uso. Só é posible usalos unha vez se foron comprometidos. Se nun determinado momento alguén faise ca nosa biometría, non podemos utilizar, non podemos xerar outra, é a nosa. Sen embargo, os contrasinais, moito máis inseguros por definición, permítennos que, se nun momento dado os cibercriminais fanse co noso contrasinal, podemos xenerar N contrasinais sen ningún tipo de problema. Son de xeración infinita, non? Tedes que ter en conta que o voso traballo é fundamental. Moitas veces implica, as vosas decisións implican a terceiras e a cartas persoas e podede ser foco de ataques non só de persoas, senón tamén de organizacións. Entón, tedes que ter, neste sentido, todas as cautelas máximas. Que pasa cando falamos deses certificados electrónicos, non? Ao final, por definición, eu creo que todos o temos claro, estamos a falar desos certificados, desos documentos nos que unha autoridade, en este caso a autoridade de certificación, garantiza que eu son quen digo ser. Están, como dicíamos, incluídos na vosa tarxeta de empregados públicos e
poden estar instalados nos vosos equipos como o certificado da Fábrica Nacional de Moneda e Timbre. Temos que tener en conta con este certificado que estamos asinando con a nosa identidade. É unha das formas que tedes para acceder ás vosas aplicaciones, a ese visor, a ese porta asignatura, e no caso dos certificados baseados en software como credencial, pensade no certificado de esa persoa física da Fábrica Nacional de Moneda e Timbre, podedes podedes engadir unha capa extra de seguridade e protexer ese certificado cun contrasinal. De forma que, solo con pinchar en el, non pode asinarse, vaime requerir un contrasinal. Para isto, nos sistemas Windows, que son os sistemas corporativos, cando importades o certificado no voso equipo, debedes escoller a opción habilitar protección segura de claves privadas e seleccionar ese nivel alto de seguridade de forma que establecese un contrasinal, esa capa extra de protección. Cando falamos da tarxeta de empregado público, así aquí xa falamos de unha combinación dos tres métodos que veíamos antes, de dous deles. Algo que sabedes con ese PIN, ese contrasinal, e algo que tedes, ese certificado que contén esa tarxeta a que podedes acceder ás vosas aplicacións corporativas, os vosos equipos e asinar tamén electrónicamente. E aquí incidir moito nunha cuestión que pareceme fundamental e que é algo que de maneira habitual contemplo cando vou polas distintas sedes que sucede, verdade? Que vexo moitas tarxetas conectadas no lector sen persoas diante. Fixemos unha parada para falar por teléfono, fixemos unha parada para ir para ir ao aseo e non quitamos a tarxeta e levámosla con nós, non? A veces olvidámola, deixámola e queda pinchada no equipo. Debedes de ter moita cautela e ser moi cuidadosos co uso destas tarxetas e sempre levala con vos. E logo, as cuestións vinculadas ao doble factor da autenticación. Constame que na maioría dos casos o uso deste doble factor xa está instalado nos servicios digitais corporativos, pero a mí gustaríame falar tamén de facelo extensible aos servicios digitais de ámbito persoal. A todos, sería o ideal, pero non. Pero sí pensade en aqueles servicios nos que almacenades ou utilizades información especialmente sensible. Pensade no voso correo electrónico persoal. No meu caso, se penso, teño información financiera, información contable, información médica en algún caso, e información especialmente sensible que merecería nun momento dado esa capa extra, esa doble protección. Esa capa extra, ademais do contrasinal, ese envío dun código dun solo uso, dun aleatorio temporal ou do uso dun detector con características biométricas, fai que se o noso contrasinal vese comprometido, o servizo non tense por que comprometer, porque require outra clave que depende de mí directamente como usuario. Pensade que ese tempo que aparentemente estades a perder é unha inversión en seguridade, sen ningún tipo de dúbida. E chegamos a unha das partes fundamentais da sesión de hoxe. Todas estas recomendacións, todas estas premisas están precisamente enfocadas á prevención do malware. Que é este malware? Cando falamos de malware estamos hablando de software, de programa, cuxa misión é infiltrarse nun dispositivo con dúas premisas fundamentais que non podemos perder de vista. Sen o consentemento nin o coñecemento do usuario dese dispositivo. E con tres obxectivos: obter o control, producir danos e roubar información almacenada nese dispositivo. Ao final, e o víamos ao principio, hai un obxectivo inherente aos ciberataques de maneira habitual que fala do lucro económico por parte dos cibercriminais. A motivación económica que víamos antes na maior parte dos casos. Cales son, se tivésemos que dicir, os principais tipos de malware, os máis famosos e os que máis nos aplican no noso día a día?
Eu achego-vos hoxe tres. Por un lado temos o ransomware. O ransomware é o tipo penal do secuestro do que diríamos a vida real, pero digitalizado. É un programa que introdúcese nos sistemas impedindo o acceso á información, xeralmente vai na cifrar, vai na bloquear e solicitan un rescate económico para recuperar esa información ou para non facela pública. Non xa se está a falar da doble extorsión, incluso da triple extorsión, verdade? Eh, a recomendación, que parece obvia, pero é fundamental repetila, é non pagar nunca en ningún caso. Por que motivo? Porque pensade que cando pago non garantizo en ningún caso que o ciberdelincuente me devolva o secuestrado. Ademais, no caso digital, non garantizo en ningún caso que non se fixeron copias desa información e ademais non garantizo en ningún caso que o día de mañá o ciberdelincuente volve a bloquearme esa información e volve a pedirme outro rescate. E logo, por unha cuestión casi ética e de solidaridade, non? Pensade que cando pagamos estamos financiando os ciberdelincuentes para que repitan esa actividade con outra persoa. Este ransomware, como podemos ver exemplificado? É o caso do SEPE, de fai uns meses. É o caso do Clinic, do hospital, de fai unhas semanas. É o caso de Ferrari, de fai uns días, verdade? Está de rabiosa actualidade. Moitas empresas están a sufrir este tipo de sustracción, de bloqueo de información se lles está a solicitar ese rescate de tipo económico para non facela pública, non para liberala. O caso do spyware. O spyware moi de moda, sobre todo fai uns meses, agora volveu a estar de actualidade porque a Unión Europea mandou un equipo de investigación deste caso que aconteceu, como dicíamos, fai un ano aproximadamente, con toda a problemática dese software israelí, Pegasus, verdade? Que é o expoñente dende logo máis coñecido do spyware, software elaborado por o Mossad, por o Servicio de Inteligencia Israelí, por unha empresa, de feito, do Mossad, no ano 2012, descuberto, fixose público no ano 2016, creo recordar, porque un activista o descubre no seu teléfono instalado recopilando información e dende entón, cantidade de organizacións e gobernos o han ido utilizando para recopilar información e inteligencia en diferentes contextos. Ao final, este tipo de programas funcionan instalándose nos equipos, sempre recordade, sen coñecemento e consentimento do usuario e actúan de forma invisible. Actúan como recompilando información dos equipos e as operacións que se realizan neles. Todas, dende cantas mensaxes se envían, a quen se lle envían, que páxinas web visitamos, cantas veces facemos scroll, cantas veces compartimos unha nova, que números pulsamos con maior frecuencia, todo o que podades imaginar é almacenado e recopilado para darlle sentido. No caso do software israelí Pegasus, que saltou a palestra no España, no noso país, pola investigación dos políticos vinculados co Catalanagate, con ese procés catalán, e, paralelamente, coa infección dos dispositivos do noso executivo actual, entre outros do presidente Pedro Sánchez e da señora Margarita Robles, sustraindo información dos seus teléfonos. Dícese, presuntamente, que a instalación, como fixeron, non? Pensade na protección que teñen estes dispositivos deste tipo de personalidades, non? Probablemente as mellores proteccións técnicas, pero a utilización do engano para instalarse, parece ser no caso do presidente do goberno, pinchando nunha ligazón dunha páxina web pensando que era un sitio lexítimo, verdade? O factor humano. Volvemos constantemente a incidir sobre a importancia do factor humano. E por último, o adware. Esas veces que dicimos o móvil escoítame, non? O que xusto estaba a falar dos fillos dun amigo e sáeme publicidade de cueiros, verdade? Eses programas que recompilan información do usuario e a súa actividade na rede para mostrar publicidade de modo moi intrusivo, ligazóns
a páxinas web que poden conter outras tipoloxías de código malicioso e infectar esos equipos, ¿no? Incluídas en diferentes aplicacións que podemos descargar. Que recomendacións? Que debemos ter en conta agora de realizar protección ante este tipo de software? En primeiro lugar, non abrir correos, arquivos anexos, comunicacións, xanelas emerxentes ou ligazóns de procedencia descoñecida, sospeitosa ou da que desconfiemos. Además, e insistimos, e oíamos fai un ratiño, non? Manter sempre actualizados o sistema operativo, os antivirus e demais aplicacións dos nosos dispositivos. No caso dos dispositivos persoais, ter instalados e activados e debidamente actualizados eses antivirus, porque son a maior defensa que teñe o equipo para protexerse fronte aos agentes externos. Utilizar sempre programas de orixe coñecida, coa súa correspondente licencia, no caso corporativo, exclusivamente, recordade, os que aporta a organización, e no caso persoal, utilizar eses sitios de descarga de Google Play ou Apple Store, independentemente do dispositivo, para o seu uso. Evitar, recordade sempre que sexa posible a utilización de dispositivos extraíbles como memorias USB de procedencia descoñecida e lembrar de ter sempre o respaldo da información. Copias de seguridade, eses cartafoles de rede no ámbito corporativo que teñan copias de maneira periódica, que leven esa monitorización dos documentos en caso de indisponibilidade. E chegamos a un dos puntos máis importantes da ponencia, esa enxenería social e ese phishing. Que é esta enxenería social e este phishing? Imos comenzar analizando algúns exemplos comprobando estructuras, a ver se somos capaces de identificar estructuras similares. O exemplo de Carrefour. Estimado cliente, a tarxeta PAS é un servizo ofrecido pola cadena de hipermercados, bla, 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 bla. Segundo párrafo, a túa tarxeta está desactivada polas as novas normas de seguridade. Para activala, unhas instruccións e un clic nun enlace. Bueno, a priori vemos unha estructura que podría ser perfectamente lexítima e imos ver que pasa co exemplo da Axencia Tributaria, unha notificación de impostos, non? Despois dos cálculos do último informe anual da súa actividade fiscal, hemos determinado que, bla, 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 segundo párrafo, por favor, envíe a esa solicitude de reembolso de impostos e faga clic nun enlace. Parece que independentemente da entidade, hai unha estructura similar, unha treta, unha situación, unhas instruccións máis ou menos precisas e terminamos facendo clic nunha ligazón. Continuamos. Por mensaxería instantánea, por SMS, servicio de correos, estimado cliente, o seu paquete está listo para entrega. Confirme o pago en aduanas de unha cantidade e un enlace. Por motivos de seguridade, bloqueamos a operativa do teu usuario. Podes obter axuda na nosa web. É un enlace. Pago procesado de 405,95 €. Se non foi vostede, siga o seguinte enlace para E o mensaxe da banca de fai tamén unhas semanas intentouse realizar un cargo de 155 € na súa conta, se non o recoñece, verifique, non? Detectades, verdad? Estructuras similares, non? Unha treta, unha cantidade económica maior ou menor, unha situación, unhas instruccións e unha ligazón para facer esa operativa que me suxire o suposto servizo. E por último, o caso de Amazon, un programa de fidelización, uns créditos por ser usuarios de Amazon e cambiar os puntos nunha ligazón tamén por diñeiro. E no último caso deste Nadal do Concello de Madrid, unha suposta sanción por estacionamiento irregular, unha cuantía de 100 €, unha reducción do 50% por ese pronto pago e o escaneo dun código QR para levar a cabo ese pronto pago. Esta estructura, isto que é? Isto todo de que estamos a falar?
independentemente do canal, independentemente de que sexa un SMS, de que sexa un correo electrónico, estamos a falar de phishing. O máximo representante, o máximo expoñente dos ciberataques, o phishing. O phishing é o ciberataque máis empregado polos delincuentes por dous cuestións fundamentais. Por un lado, pola súa amplia capacidade de difusión. Pensade que podo mandar infinidad, miles, millóns de correos electrónicos ao redor do mundo, amplia capacidade de difusión, esa pesca de arrastre, e a súa amplia variedade. Podo suplantar empresas, organizacións, administracións e persoas, indistintamente as veces que queira, N veces, sempre. E como opera? Opera como íamos vendo, non? Nas anteriores slides, verdade? Suplantación dunha entidade coñecida, unha entidade financiera, unha distribuidora, un servicio de mensaxería ou de logística, a solicitude despois dunhas instruccións, dunha treta, dunha situación na que ha pasado algo, de facer clic nunha ligazón, descargar un ficheiro adxunto ou enviar unha información sensible para dous cuestións: infectar dispositivos con malware, o víamos fai uns intres, e roubar contrasinais, datos bancarios ou información sensible. Ao final, en xeral, xa o sabedes, normalmente vai haber un fin económico, un lucro, unha monetización dese tipo de ataques. Como veíamos, adoitan ter patróns, características comúns. Sempre van a tratar de influir na decisión da víctima e incitarnos a realizar unha acción en favor do atacante. Que tipoloxías de phishing temos? Cales son os principais representantes deste gran maremán, deste gran ataque? Temos o phishing do correo electrónico, o máis usados polos delincuentes. Pensade que algúns informes falan de que o 88% do malware a nivel mundial envíase a través de correo electrónico. Por que? Porque é un medio de difusión que, sobre todo a raíz da pandemia, utilizamos para absolutamente todo, incluso dunha maneira sobresaturada, verdade? Vai haber esa treta que comentábamos, vai haber esas instruccións que acaban pedindo á víctima que faga clic nunha ligazón, envíe unha información sensible ou descargue un asunto. Neste caso, achego vos o exemplo da Axencia Tributaria con motivo da recaudación de impostos anual do ano pasado. Probablemente este ano xa imos ver este tipo de exemplificacións fraudulentas no que hai un aviso de notificación electrónica, falta un suposto documento, temos que descargar un asunto para levar a cabo esa actividade, verdade? Logo teríamos o spear phishing. O spear phishing, que é ese phishing do arpón, un ataque máis selectivo, non? O atacante xa comunícase cunha víctima en concreto da que xa recopilou algún tipo de información persoal, de algún tipo de información corporativa, ten ese contexto e vai utilizar ese contexto, esa información para personalizar ese ataque e cas probabilidades de xerar confianza na víctima, de que se fíe, aumentan. É moito máis fácil, todo vai nos cuadrar. Estou esperando un paquete e chégame un suposto mensaxe dunha empresa de mensaxería que ten o meu paquete. Todo vai cadrar moito mellor, porque van a ter esa información previa. O smishing, mesma estructura, distinto canle de comunicación. O phishing da mensaxe de texto. Os ciberatacantes van a utilizar esas técnicas de engano para obter información persoal ou corporativa e facer un uso fraudulento dela. Pensade en xeral, sempre vamos a falar desas promocións irresistibles, desos avisos de mensaxería de transporte, avisos de logística, información da nosa entidade bancaria, o víamos nos exemplos, verdade? Os mails da banca, de BBVA, do Santander, pero tamén de correos, de DHL, de Amazon, de ese tipo de cuestións utilizadas de maneira reiterada. O phishing é a mesma estructura, o mesmo funcionamento, pero o phishing da chamada. A utilización do teléfono, dunha chamada, para enganarnos. Ata fai un tempo, normalmente eran ataques vinculados
o uso ou actualización de determinados produtos. Por exemplo, chamámonos por teléfono dicindo que eran de unha compañía telefónica, dunha compañía de suministros, que eran de unha compañía, un proveedor informático que necesitaban unhas actualizacións e que necesitaban un contrasinal e este tipo de tretas. Fai un par de semanas xa comezamos a ver co uso da inteligencia artificial tan de moda. Os cibercriminais están suplantando a voz dun familiar concreto específico para pedirnos dinero e facernos caer nese fraude. Pensade nun momento dado, o exemplifico con unha cuestión do meu ámbito personal, que recibo agora mesmo unha chamada ca voz da miña nai na que dime que está nunha tenda, non pode pagar un determinado produto, co dependiente estás a poñer un pouco nervioso, nuns modos un pouco extraños e que necesita que lle faga unha transferencia do diñeiro para poder pagar porque senón o dependiente di que vai chamar a policía. Ademais, dime que non me preocupe porque o dependente acepta Bizum e que vai me escribir agora mesmo, se me parece, para que poida pagarlle. Claro, é unha situación tensa, na que case non podemos pensar, en a que utilizas ese medo, ese gancho como factor fundamental para que actuemos sen reflexionar. Recibo esa mensaxe: hola, son o dependente que está ca túa nai e necesito que me pagas un bizum porque senón penso chamar a policía. Ese medo, esa situación fai que non o pense que pagamos ese bizum. E ademais a voz da miña nai que dime que todo cadra e que todo é así, esa xeración de confianza, verdade? Así opera o phishing e esta é a súa deriva co auxe da inteligencia artificial. O fraude do CEO xeralmente vai funcionar a través do correo electrónico e a canle máis utilizada, a canle preferida, e o atacante o que vai facer é aproveitarse da suplantación dunha persona de alto rango da organización, da administración, para aproveitando ese principio de autoridade polo que en xeral as persoas regimos a nosa vida, que obedecemos os que orgánicamente temos por encima, o atacante vai se dirixir unha víctima a que vai pedir axuda para realizar unha operación confidencial, secreta, urxente. E o obxectivo é enganala para que realice unha ou varias transferencias de importante cuantía enmascaradas nunha operación lícita e autorizada. Isto foi, por exemplo, o que lle pasou fai uns anos á farmacéutica Zendal, a nosa farmacéutica, unha suplantación de identidade do seu director executivo, dunha das grandes consultoras cas que traballaban, para o pago dunhas supostas facturas que adeudábanse a esta consultora no marco dunha operación de ampliación de negocio estratégica no mercado asiático. Temos que ser moi rigurosos cando recibimos este tipo de información, este tipo de cuestións e sempre cuestionarnos. E por último, o phishing do QR. O víamos, hai un Sintres, verdade? No exemplo do Concello de Madrid. O escanear o código QR rediríxenos aos ciberdelincuentes a unha web fraudulenta e aí prodúcese o robo de información sensible e a infección con malware. Ante a imposibilidade que temos da detección dun código QR ou de outro, os ciberdelincuentes aproveitanse desa confianza. Estamos cenando en un restaurante, temos un código QR. Agora, cando acudimos a un determinado espectáculo, temos un código QR. Cando pedimos unha cita electrónica en moitos sitios, é a través dun código QR. A democratización no uso deste tipo de códigos fai que sean susceptibles tamén de que os ciberdelincuentes poñan o ollo neles para usalos de maneira fraudulenta. E claro, aquí a pregunta é obvia. Moi ben, xa falamos de todas as problemáticas que temos. Non podemos facer nada, non hai nada na nosa man para poder detectar e previr este tipo de cuestións. Por suposto que sí, non só que poidamos e que debemos facelo, e ademais cuestións moi sinxelas minimizan de maneira moi importante o impacto que poden ter este tipo de ataques, este tipo de cuestións. Por un lado, desconfiemos de todo aquilo que se saia do ámbito habitual, non? Sempre esas situacións de presa, ameazas, as adulacións incluso, sempre temos que rexeitalas.
Pensade que cando recibimos, por exemplo, un mail como este que temos aquí do Banco Santander, puentear a imaxe do Banco Santander é moderadamente sinxelo, montar o corpo dunha mensaxe é moderadamente sinxelo, pero clonar os dominios reais, as direccións dos remitentes reais, non é doado, non é tarefa doada, e de feito xa hai que ter, bastantes coñecementos para facelo, tedes que pensar que os delincuentes funcionan por a teoría da oportunidade delictiva, non? Mínima inversión, máximo beneficio. Entón saben que ante a voráxine de mails que temos na nosa bandeixa de entrada, non temos tempo para leeros de maneira detida. Imos pasar por alto este tipo de cuestións. Por eso, normalmente temos que revisar moi ben o remitente e que cuadra co corpo da mensaxe. Ademais, o uso de expresións impersoais. Pensade que o delincuente vai enviar miles de millóns de comunicacións cun mesmo fin. Non ten tempo para mirar o nome e estudiar o nome de cada un dos seus obxectivos. Se eu recibo unha comunicación que di boas tardes, María, o teu paquete está esperando, eu xa desconfío moi rapidamente. Por qué? Porque non é o meu nome e xa penso que hai algo equivocado. Sen embargo, se recibo unha comunicación que di estimado cliente, querido colaborador, estimado contribuyente, pode facer que nos fiemos un pouco máis e que sigamos lendo. Sempre vai haber eses problemas, esas sensacións, esa treta e acabar pinchando nunha ligazón. Ademais, tedes que lembrar que no ámbito corporativo o vosso sistema, de maneira automática, identifica remitentes sospeitosos. Isto significa que xa son fraudulentos? Non, significa que tedes que estar un pouquiño pendientes de maneira especial. Ese cuidado que non se pudo verificar a identidade do remitente e cando o correo orixinase fora da organización. Además, tedes que verificar esas ligazóns. É importante que acheguedes o ratón a zona da ligazón e adiquedes un tempo a ler esa dirección web na que se enlaza, non? Para ver que tratase dunha web lexítima, para ver que non contén ningún tipo de carácter especial, de carácter raro que faganos dubidar. Esa recomendación va moi da man con a atención a esas URLs, non? Esas URLs acortadas que moitas veces a presencia de caracteres tamén dicíamos extraños que vai ser signo inequívoco de fraude. E en ningún caso abrir documentos anexos que sexan de procedencia descoñecida ou de procedencia sospeitosa. En canto á prevención, eu gustame facer hincapié das catro, sobre todo, en dúas cuestións. O que eu chamo a doble verificación, pero na vida real, verdade? Contactar con remitente por outro medio. Pensade que cando recibimos, por exemplo, unha mensaxe do noso banco que houve un problema de ciberseguridade, que a nosa conta foi comprometida e que teño que pinchar nunha ligazón para cambiar as miñas credenciais, é unha situación o suficientemente grave como para que a cuestionemos, para que adiquemos uns minutos a darlle unha pensada. Se recibimos, por exemplo, esa comunicación nunha mensaxe de texto, debedes invertir tempo en poñervos en contacto coa vosa entidade financiera a través do teléfono ou personarvos físicamente e chequear esa información, consultar esa información e a veracidade das mesmas. E recordade que os servicios lexítimos, os servicios reais, en ningún caso van solicitar as credenciais por ningún medio de comunicación. Nunca, non o fan. E tedes que ter en conta, se nunca o fan e non poden facelo, esa mensaxe que recibimos, esa comunicación, vai ser falsa. Debedes ser moi precavidos a hora de compartir a vosa información en redes sociais, en internet en xeral, esa aceptación, ¿no? Que víamos antes tamén de cookies, este tipo de cuestións. Pensade que internet é un gran escaparate para curiosos, nunca sabemos quen pode estar mirando e onde pode estar mirando. Ademais, tedes a opción de informar ao CSU, o Centro de Atención a Usuarios, ante calquera sospeita, dúbida de haber caído nun ataque de tipo phishing ou calquer outro incidente de seguridade. Eu sempre falo de que o problema non é tanto haber pinchado nunha ligazón
un pouquiño sospeitosa ou rara, senón non dar a voz de alarma, dar esa alerta temprana que de verdade que eses segundos, eses minutos de antelación de un aviso en condicións aforra moitos disgustos e moitos quebraderos de cabeza posteriores. En o caso da seguridade do correo electrónico, temos que tener claro que cando falamos de correo electrónico non só falamos da información que recibimos, senón tamén moitas veces da importancia na información que enviamos. Que sucede cando somos nós os que enviamos esa información? Pois tedes que tener claro que hai determinada información que merece unha protección especial. Por eso, tedes que cifrar aqueles documentos especialmente sensibles antes de enviaros, por exemplo, por teléfono, por correo electrónico. Tedes que pensar que como fais esta protección, este cifrado? Cando acabades de traballar, por exemplo, nun documento Word, no voso, que guardaches no voso escritorio, pinchades sobre ese documento co botón secundario do ratón e nese desplegable vai aparecer un mensaxe que vai ser comprimir en archivo 7-zip. Pinchades sobre esa compresión e vai vos salir esta ventana que temos aquí, esta pestaña que temos aquí. E se vos fixades, na parte dereita, abaixo, aparece a palabra encriptación, que significa protección. Escribides unha contraseña, repetides esa contraseña para verificar que é a mesma, que está ben escrita, e automáticamente o archivo bloquea se queda protegido con ese contrasinal. Unha vez está protegido, podedes proceder a envialo por correo. A persoa que o reciba vai necesitar ese contrasinal para abrilo e tedes que dárselo por un medio distinto ao do correo electrónico, por unha chamada ou por unha mensaxe, e dicirlle o contrasinal para que poida abrir o documento. Desta forma, se o documento veise comprometido no momento do envío, podedes ter esa medida de seguridade extra de que a persoa que recibiu ese documento que o comprometeu non vai poder acceder a él porque non ten ese contrasinal. Ademais, antes de enviar os correos, algo, insisto, que tamén parece moi obvio, pero que moitas veces escápasenos, tedes que revisar ben os destinatarios para evitar o envío involuntario de información a destinatarios que non teñan necesidade ou autorización para recibir esa información. Neste sentido, tedes que tener claro respetar o principio de minimización de datos personais. Revisar se cada contido que enviamos, sobre todo se inclúe esa información persoal, eh, inclúe estrictamente o necesario. Que non hai ningún dato de máis que sea imprescindible para o seu uso, para o seu consumo. E ollo tamén, no caso das sentencias, co Código de Seguridade de Verificación, co CSV, que hai que eliminalo de cada unha das follas da sentencia para que non poida accederse a ela. E ademais, en moitas ocasións imos enviar unha información a varios destinatarios distintos, pero esos destinatarios non teñen por que saber que o outro está recibindo tamén esa información. Entón, tedes a vosa disposición a copia de carbono oculta, o CCO, enviar esa mensaxe en copia oculta e desa forma os distintos destinatarios non saberán que persoas están recibindo tamén esa información, esa documentación. As redes sen fíos. Cando falamos de redes sen fíos, estamos falando de todas as conexións que temos a nosa disposición, nos nosos dispositivos, sobre todo nos nosos teléfonos móviles, e que, na maioría dos casos, de maneira inconsciente, as levamos en moitas ocasións encendidas sen estalas a utilizar. Cando non fagamos uso do Bluetooth, do Wi-Fi, da xeolocalización, temos que apagalas, temos que bloquealas automáticamente. Esas tecnoloxías que utilizamos, o víamos fai uns intres, deben estar debidamente actualizadas porque en ocasións
aparecen vulnerabilidades e aspectos de mellora que corríxense e temos que telos debidamente actualizados. E no caso do Wi-Fi, fago unha parte un poquinho especial, tedes que utilizar sempre a conexión compartida dos vosos datos ou os vosos datos do voso teléfono e non conectarvos en ningún caso ás redes Wi-Fi públicas. Esas redes Wi-Fi como as de restaurantes, as de hotéis, as de aeroporto, que en todo caso son redes inseguras ás que pode acceder ademais calquera persoa. Que pasa se nun momento dado estamos de viaxe ou estou de vacacións na miña segunda residencia e teño que firmar nun momento dado unha resolución ou un documento e teño que conectarme e non teño wifi nesa segunda residencia ou no aeroporto ou temos que compartir os nosos datos do noso móvil persoal para realizar esa conexión de maneira moi segura e rexeitar en calqueira caso a conexión ás wifis públicas. E ademais, na medida do posible, tedes que facer estas conexións a través da VPN corporativa que tedes a vosa disposición. É infalible? Non, xa vimos que en seguridade nada é infalible. Isto é probabilidade. Pero si vai securizar unha parte do tráfico que estamos utilizando, engade esa nova capa de seguridade que vai axudar a minimizar o impacto dun posible ataque ou dunha posible indisponibilidade. Estamos xa casi finalizando e gustaríame falar un pouquiño da seguridade nos dispositivos móviles. Entendido dispositivo móvil como calquer dispositivo móvil, non só o teléfono, a tableta, o reloxo, o aspirador intelixente, todos os dispositivos que eu sempre falo deles cunha triple, dende a perspectiva dunha triple problemática. Por un lado, son dispositivos que conéctanse a Internet. Además, conéctanse con nós. E además, conéctanse entre eles. E aprenden. Aprenden e comparten información para ir mellorando e aprendendo e obter un mellor rendemento. Eu sempre digo que vaise producir unha especie de Toy Story digital, non? E un día chegaremos a casa e a nosa Alexa estará carromba no sofá vendo a nosa Smart TV. Isto está pasando porque os dispositivos comparten información entre eles sempre que están conectados a unha mesma rede e utilizada para mellorar a nosa experiencia de usuarios e van implementando melloras no seu uso. Que debidas cautelas debemos ter a hora de xestionar estes dispositivos? Debemos establecer códigos de bloqueo na tarxeta SIM e no dispositivo en SIM, eses patróns, eses pins, para protexer esos accesos indebidos. E neste sentido, debemos tamén de establecer ese bloqueo de pantalla automático. Ese bloqueo actívase tras un tempo máximo de inactividade e eu sempre digo que é mellor 5 segundos que 10, mellor 10 que 15 e mellor 15 que 20. Canto antes bloqueese o dispositivo se non está a utilizarse, maior seguridade temos de ese acceso individuo que poida producirse. Además, tedes que revisar de maneira habitual os permisos que teñen as aplicacións que tedes nos vosos dispositivos e deshabilitar aqueles que non sexan necesarios para o seu funcionamento. Non só das aplicacións instaladas por vos, senón tamén das aplicacións que teñe o propio dispositivo de serie, que en moitos casos están utilizando e accedendo a información constante, micrófono, cara, contactos, galería, sen necesidade para o seu uso. En esta liña, non instalar aplicacións que proveñan de sitios non oficiais ou de reputación dubidosa. Xa víamos antes o uso dos Apple Store ou dos Google Play en función do sistema operativo do dispositivo para esa descarga de aplicacións e garantir de alguna forma un pouquiño máis esa seguridade. Ademais, dun tempo a esta parte, estás a producir unha segunda vida de moitos dispositivos
que estánse a vender e que están a utilizar outras persoas toda vez nós temos uno novo ou hemos deixado de utilizar este en concreto. Antes de realizar este tipo de cesión ou de venda, debemos aplicar o restaurado de fábrica de forma que, cando prodúzase a reutilización por parte dun novo usuario, non poida acceder á información que tratouse nese dispositivo que tratamos nel e quede automáticamente destruída e bloqueada. E, por suposto, nesta liña debedes ter unha custodia debida con a dirixencia apropiada para evitar o compromiso, a súa pérdida ou o roubo. E sempre, insisto co mesmo, en caso de sospeita do compromiso, o grave non é esta sospeita ou o compromiso en sí, é non dar esa voz de alerta ao centro de soporte a usuarios, ese CSU, que temos que teros informados en todo momento do que está a acontecer neste caso cos nosos dispositivos. En esta liña tamén fago un pequeno aparte para facer hincapé no tema das redes sociais e das cuestións vinculadas á seguridade. Tedes que pensar que Internet en xeral, pero as redes sociais en particular, son eses escaparates perfectos para que descoñecidos e curiosos recopilen información sobre nós. Con esa información que fan, poden redirixirnos mensaxes moito máis creíbles, poden enviarnos publicidade, ligazóns, supostas firmas, ofertas, descontos para picar nesas trampas, vale? Nesta liña, no tema das redes sociais, en as propias configuración dos grandes indexadores, dos grandes buscadores, como os Google, invítovos a que revisedes de maneira habitual as opcións de seguridade e privacidade para ter claro que información compartides, con quen compartides esa información, e aquí o consello sempre é, de entrada, sexamos moi restrictivos. E logo xa teremos tempo para ir sendo un pouquiño máis laxos e para abrir a veda, pero de entrada o consello é a restricción total deste tipo da compartición deste tipo de información. E por último, falaríamos dos servicios da nube. É fundamental que teñades en conta que a información que manexades no vosso día a día, sobre todo no ámbito corporativo, é unha información fundamental. En cuestións puntuais de teletraballo, ides ter que traballar, ides ter a vosa disposición a solución corporativa da nube de O365 que vai invalidar de maneira automática o resto de posibles proveedores. Pensade en Dropbox, en WeTransfer, en calqueira outro proveedor. Pensade que os vosos datos, esa información está en poder do proveedor e ante problemas se verán comprometidos. Ademais, esta información tamén vai ser procesada por terceiros para fins estadísticos, publicitarios, análogos. Xa o vimos fai un rato e xa falamos disto, verdade? Tedes que evitar empregar estes servicios porque almacenades información en terceiros cos que non tedes ningún tipo de contrato a nivel corporativo. En caso de que haxa unha perda de información, de datos e demais, non teredes a que recurrir, non habrá garantías en materia de normativa, en materia de protección de datos. E pensado unha cousa que moitas veces esquecemos, non? Pensar nela. Os servicios de correo electrónico personais funcionan de alguna maneira como pequenas nubes, non? Pensade en documentos enviados ou documentos recibidos que están aí, que de alguna forma tamén é un pequeno almacén e tedes que telo en conta. E para finalizar, un decálogo de seguridade, un repaso por as ideas principais que vimos ao largo de todo o relatorio. A protección dos dispositivos, cos mecanismos de autenticación que falábamos, realizade sempre copias de seguridade e pensade no respaldo constante da información de tela presente en máis dunha ubicación por se nun momento dado prodúcese unha indisponibilidade de algunhas delas, a conexión sempre a redes seguras, a redes fiables, sempre que vos conectedes de forma inalámbrica, rexeitar as conexións de tipo pública, tema das credenciais, fundamental. No caso dos contrasinais,
sempre moi importantes, que sexades moi rigurosos con este tipo de cuestións. Son esas chaves digitais, lembrade, para a protección da vosa información. Navegade sempre en páxinas seguras, sempre tede especial precaución con eses arquivos que descargamos, esas ligazóns que pulsan, as de procedencia sospeitosa, descoñecida, tedes que evitalas. A compartición de información, sempre pensade quen está sendo o interlocutor e con quen estades a compartir esa información. O uso de dispositivos extraíbles, esas memorias USB, moita cautela, e se temos que utilizalas, recordade analizar o dispositivo antes de empregalo. Sempre programas de confianza, sempre programas con licencia, sempre programas permitidos, homologados, habilitados pola administración, manter os vosos dispositivos debidamente actualizados e protegidos con esas solucións antivirus que comentábamos, e a importancia da información en papel e das comunicacións verbais. Nunca sabemos quen está escoitando. É moi importante que o teñades en conta. A información verbal, lembrade. E por último, para finalizar, unha serie de referencias que quero compartir con vos, por se de aquí en adelante tedes algunha dúbida ou queredes repasar algo, creo que son sitios importantes a ter en conta neste sentido. A nivel nacional, os centros de referencia para ampliar información e documentarse non só en materia de ciberataques, senón tamén en calquera cuestión que poida ter que ver coa ciberseguridade, coa seguridade da información, coa protección de datos, con informes, con consellos, teríamos o INCIBE, o Instituto Nacional de Ciberseguridade, que pretende impulsar un uso seguro do ciberespacio, e máis aló de outras formas de contacto con eles, teñen ese número de teléfono, ese 017, ao que poder chamar 24/7, 365 días ao ano, e poderlles trasladar calquera dúbida, calquera inquietude en materia de ciberseguridade. E a OSI, Oficina de Seguridade do Internauta, unha das patas máis importantes do INCIBE, destinada a previr e resolver problemas derivados da navegación por Internet. Tamén a nivel nacional, que pasa se xa temos constancia sospeita da posible consecución dun ilícito penal dun determinado delito, podemos acudir á Guardia Civil e á Policía Nacional, ao Grupo de Delitos Telemáticos e Brigada Central de Investigación Tecnolóxica, respectivamente, equipos que teñen un amplio coñecemento do procedimento que vannos poder orientar moi ben con respecto a como actuar en función do tipo de delito ao que nos enfrentemos. No voso ámbito corporativo tedes a intranet, na vosa intranet a parte de seguridade, de cara a esa detección e resposta coordinada, esa información que ademais estás actualizando actualmente, estás a dar un lavado de cara, ides ter moitos documentos que poder utilizar para resolver dúbidas do voso día a día corporativo, e a nivel autonómico, dende Antega, estamos promocionando o uso deste ciberseguridadegalicia.gal como referencia en seguridade da información, ciberseguridade e protección de datos persoais no ámbito galego. Tedes tamén cantidad de información e formación en cuestións vinculadas a este tipo de temáticas que creo que poden axudarvos moito a resolver calquera tipo de dúbida neste sentido. E pola miña banda, xa estaría. Gustaríame finalizar como comecei, agradecendo a vosa asistencia e a vosa atención. Espero non estenderme demasiado e non ser, sobre todo, demasiado aburrido. E tamén, sobre todo, espero que vos puiderades quedar con unha foto xeral de algo que vos afecta de maneira moi específica, con un impacto moi serio, e que, como víamos, está na nosa man poñer eses medios para que dentro dun ano, cando analicemos estes datos, vexamos que son un pouquiño mellores. Foi un auténtico prazer e, de novo, moitísimas gracias por compartir este rato comigo. Moitas grazas.